Buenas tardes a todos. Iba a decir buenas noches, un poquitín en plan relativo, porque aunque son las 8, las 20 horas, en enero son la noche, y cuando estemos en junio serán buenas tardes. De esas cosas nos va a hablar nuestro conferenciante, de las cosas de decir, si está el cielo arriba, si está el cielo abajo. Pero yo tengo que decir unas cuantas palabras de él, y me parece completamente fuera de lugar, porque todos sabemos perfectamente quién es el profesor Jorge Mira. El profesor Jorge Mira, de quien la Universidad de Santiago se debe de sentir muy orgullosa por una razón, por muchas, pero vamos, por una, porque antes los grandes profesores venían de fuera. Ahora ya los grandes profesores han salido del semillero de la propia universidad. Ya me lo diría yo, pero se lo acabo de preguntar. Jorge, ¿tú dónde estudiaste tu licenciatura? En Santiago. Toda la carrera aquí. Y si vamos a hablar de la carrera del profesor Jorge Mira, catedrático de electromagnetismo, pues a mí no me apetece hablar de eso, porque es catedrático con toda la dureza que significa eso. Hoy día es muy duro llegar a ser catedrático. Tesis doctorales dirigidas, muchas. Trabajos en el extranjero, muchos. Publicaciones en revistas extranjeras, muchas. Humillaciones profesionales, muchas. Humillaciones suficientes. A mí lo que me gusta del profesor Jorge Mira es que, en vez de haberse encerrado en la torre de marfil de los sabios, eso que generó aquel libro que se llamaba El retorno de los brujos, y no era más que el retorno de los sabios que hablaban con palabras pretendidamente oscuras, porque estaban fuera del significado inteligible por la gente de lo común, el profesor Jorge Mira, dándole un sentido muy social a todos sus conocimientos, ha hecho una apuesta muy fuerte y muy intensa por la divulgación. Hacer que todo lo que él sabe llegue a todo el mundo posible, fundamentalmente a los que empiezan, pero sin olvidar a los que, por ejemplo, como los del Ateneo, no es que precisamente estemos empezando, pero decirnos un montón de cosas en nuestro lenguaje para hacernos ver que la ciencia es algo que está al alcance de todos nosotros. Porque hay algo que a mí personalmente, y lo hemos comentado muchas veces, me duele. Es que hoy, en el contexto normal, ser culto significa pues saber 2 o 3 poesías, 4 o 5 o 7 romances, entender que una iglesia es gótica con, bueno, pues sí, con una transición al Renacimiento, pero cuando nos metemos ya en análisis de PCR o en análisis de ADN, ya todo el mundo no sabe nada, pero es que además no solo no sabe nada, sino es que arrogantemente dice, eso no va conmigo. Y va a costar mucho, está costando mucho hacer creer que estos conocimientos básicos de ciencia están formando parte de lo que llamamos cultura general. Porque muchas veces, por ejemplo, en los telediarios, entre noticias de economía, noticias de autopsias con ADN y noticias similares, pues la mitad del telediario muchísima gente no se entera. ¿Qué ocurre con esto? Por suerte hay un montón de personas, el profesor Jorge Mira es uno de ellos, que se han apostado seriamente a divulgar. No a divulgar prescindiendo del rigor, pero sí divulgar comentando las cosas fundamentales en el lenguaje de las personas que quieren conocer la ciencia, que quieren adentrarse en ella. Hace poco tiempo, en la Universidad de Santiago, hace pocos días, se ha inaugurado una colección de divulgación científica, de la cual el profesor Jorge Mira es codirector. Es una pregunta que me reservo para el coloquio, preguntarle la naturaleza de esa colección y qué es lo que pretende y todo esto, ¿no? Y yo realmente, después de estas reflexiones que he hecho, porque no he presentado al profesor Jorge Mira, todos de sobra conocemos sus actuaciones de televisión,
tanto Televisión de Galicia como su participación en el programa Conciencia. Tampoco voy a decir todo el reconocimiento que está teniendo su labor de divulgación en plan de premios nacionales, premios de las academias de física, de esto, cantidad de reconocimiento, porque a lo largo todas estas cosas llegan. Voy a terminar con una frase que he dicho muchas veces, aquello que aquel día me dijo el profesor Enrique Vidal Abascal: la vida es corta, pero bien aprovechada es muy larga. Y cuando uno es coherente con su trabajo, la vida puede ser muy fecunda. Yo creo que el profesor Porvenir es en un momento en que puede pensar en todo un trabajo reconocido, premiado, fecundo. Muchísimas gracias. Bueno, pois, primeiro, boa noite a todos. Esta boa noite tamén sirve para que Martiña, que é esa moza que está aí na esquina, pueda comprobar se o son funciona ben, que sí, funciona perfecto. Bueno, despois da presentación que me fixo Emilio, que sempre que te digo don Emilio, dime que te diga Emilio, pois un xa non sabe se coller e marchar a porta. É un placer pisar estas tabuas deste sitio tan emblemático, sobre todo cando é o Ateneo de Santiago que o que organiza, unha institución que se ten un nome pois moi nobre. Agradezo a presenza pois do presidente, dos membros do Seminario de Licencia, e sobre todo tantas caras amigas como ves aquí no auditorio. Intentarei ser o máis claro posible de todos os xeitos, non teño ningún problema para interrumpirme. Non é unha interrupción, é unha acotación. O título é A que altura está o ceo. Isto é o que se publicou, e como se fixen aquí hai un pequeno cambio, porque teñen un título distinto, pero vai sendo o mesmo, non? É a que altura estamos nos do firmamento. Todos estamos afeitos, dende sempre, a mirar cara arriba, e cando temos un día despexado, como pudo ser hoxe e amanhã, víamos que ese ceo era azul. E parece que temos unha bóveda, un teito como este teito. Ese teito pois está a 3 metros de altura, pode ser. Entón, pues, podemos máis ou menos estimar esa altura, pero no caso do ceo azul, non. Pois o ceo azul é algo que ten unha altura máxima de uns 30 km. Se subísemos 30 km, 30 tantos kilómetros, e mirásemos para arriba, xa veríamos a negrura do espazo exterior. E, ao sair do espazo exterior, veríamos que o Sol é branco, é unha bola branca. Non é amarelo como vemos aquí. O Sol é amarelo como vemos aquí porque o Sol, nesa branquitude que ten, estamos dicindo que ten todas as cores posibles no seu seo. Cando un xunta todas as cores posibles, acaba facendo a cor branca. E que ocorre cando esa cor branca do Sol peta na atmosfera? Pois cando peta na atmosfera hai unhas cores que son as que teñen máis enerxía, por exemplo, a azul, a violeta, que por ter máis enerxía despístanse máis e fan moito máis abaneo por esas cousiñas que encontra na atmosfera, que non é máis que un gas. Por tanto, esa luz, esa parte azul da luz branca do Sol dispérsase e vai polos cerros de Úbeda. Efecto, todo ese azul que vemos no ceo é produto desa luz do Sol que se apartou do seu camiño e apareceunos por todas partes. Pola contra, a luz amarela e anaranxada entranos directamente sen tanta volta. Por iso o Sol parece-nos amarelo e o ceo azul. Entón, xa temos o primeiro dato, non? O ceo, de día, está como a uns 30 km de altura, 30 km. Pero a pregunta que imos intentar resolver hoxe é a máis profunda, que é a do ceo de noite. A do ceo de noite, que é o firmamento. En principio, pois, a intuición que temos, cando miramos para esa bóveda magnífica, é que estamos novamente nunha cúpula. Hoxe en día, os menos pequenos, nas súas habitacións, algúns pais colocan estrelas destas que brillan, fosforescentes, ponen unha lúa, unha estrela. Entón, ese neno, esa nena, mirará para arriba e dirá, ahora, pois o firmamento meu está a 2 metros. Está todo no mesmo plano. Está todo no mesmo plano, non?
O ser humano fai 3-4 milenios seguramente pensou que estaría todo remontado, pero iso non é así. E esa carreira por comprender esa altura do ceo foi un percorrido histórico dos máis interesantes da ciencia. E empezou en primeiro lugar por saber como é o tamaño do sitio que pisamos. E é que, máis aló de preguntarnos pola bóveda celeste, o que pisamos que é unha bola, un cacho de terra. En principio, cando un ve a terra, pois mira, hai montañas, hai vales, pero home, un podría pensar que a terra é plana. O máis normal é pensar que a terra é plana. E de feito, pois os gregos, medio milenio antes de Cristo, xa dicían isto, non? Que a terra sería un disco, con Grecia no centro, cada un pon o centro donde lle convén, lógicamente, non? E que tería pois, un tamaño que sería o máximo que as naves daquela poderían abarcar, non? Pero claro, isto pronto empezou a trastocarse, aínda que a imaxe que estivo ata moi poucos séculos atrás foi esta, non? Unha especie de mundo plano, con montañas, e unha boveguinha celeste na que estaría pintado todo. Un falso teito, ao que pintamos as cousiñas. Supostamente por detrás estaría a maquinaria, non? Celestial, que sería que tería os secretos de todo o que vive. Pero claro, xa sabemos hoxe que cando un se pon pois na beira do mar e se pon a despedir pois a súa amado, a súa amada ou emigrante, non? E queda mirando, acaba vendo como as velas, supoño que daquela velas, claro, empezan a desaparecer no ceo. Se nos sentamos na praia, a ras do mar, e miramos un barco que desaparece, pois a uns 2,5 kilómetros xa empezaríamos a perder a vista, estando moi baixinhos. Lógicamente, se nos alzamos, necesitaríamos pasar moito tempo. É dicir, o horizonte que unha persoa ve sentado na praia é de uns 2 kilómetros. Aí xa acabase a visión. Por qué? Porque tal e como os gregos empezaron a darse conta, a terra é unha curva. Se non tivese curva, o barco sempre se vería. Entón, algún espabilado empezou a ver se isto desaparece é porque a terra. Lógicamente, a terra é isto. Pero esta é unha imaxe que se sacou non hai moito máis de 40 anos. Isto é un privilexio da nosa época. O ser humano nunca puido escaparse daqui para ter esta visión. De feito, os gregos, unha vez que tiveron claro que vivíamos en algo que tiña unha forma de bola, tamén empezaron a darse conta, porque cando hai un eclipse de lúa, explicaremos despois o que é un eclipse de lúa, aparecía a sombra da Terra en riba da lúa, entón vían que a sombra da Terra en riba da lúa era redonda, é como se eu tiña un piollo vivindo en riba da miña cabeza. O piollo non sabe como son eu, pero se alguén me pon un foco ali ao final e aparece a miña imaxe proxectada na parede, o piollo mira para a parede e ve que este tipo ten napia, ten boca, ten todo. Entón, esta é a maneira tamén na que se dá o cuenta. Entón, isto, pois, unha vez que o pensaron, houve unha persona moi lista, que se chamaba Eratóstenes, un grego que viviu pois, no século 3 antes de Cristo, que, digamos, pasaba ás veces o verán nunha zona do que é o actual Egipto, que é Siena, aí cerca hai unha presa moi grande que é a presa da Swan. Vaya, lector, como este sigo contando. Bueno, pois viu que había unha presa, hai unha zona que se chama Siena, onde hai unha presa que se chama a presa da Swan. El sabía que o día do solsticio, que, bueno, como é o xefe, hai que, bueno, sabía que o día do solsticio o sol caía a plomo nun pozo que había en Siena. Ele chamou de atención ver que ese día moi concreto, que iría sendo máis ou menos o 22 de xuño, caía o sol a plomo. Pero ele le lembraba que máis arriba en Egipto, en Alexandría, había unha gran columna, e ese mesmo día, en Alexandría, o sol non caía a plomo, senón que facía unha sombra. Non vou entrar nos detalles, pero basicamente o ángulo que facía esa sombra coa columna viña sendo un 50avo dunha circunferencia. Entón este home, pois, nun razonamento bastante magistral, aquí temos outra vez, vemos aquí como os raios do sol caen a pelo
pois no pozo, mentre que a Alexandría, o mesmo día, cae na sombra, el dixo, bueno, pois, se aquí me están caendo a plomo e aquí non, é porque estou nunha superficie que é redonda. Porque se a Terra fose plana, caeríamos a plomo en todas partes. O Sol é moi grande, eles intuía que o Sol era moi grande, que os rayos viñan paralelos, entón dicía que se a Terra é plana, eu poño aquí, cae a plomo, e se me poño aquí, tamén me cae a plomo, e se me poño aquí, tamén me cae a plomo. Se non me cae a plomo é porque estou tumbado, e se estou tumbado porque a Terra ten esa forma redonda. Bueno, pois el, por unha simple cuestión de semellanza de ángulos, dado que este ángulo que facía a sombra na columna era de un 50º de circunferencia, este ángulo de aquí tiña que ser igual que o ángulo que forma esa vertical da columna de Alexandría co punto este do pozo. Este é un argumento que, bueno, teñen que pensar un pouco máis, pero basicamente quédense coa idea de que esa diferenza de sombra foi a que permitiu saber a este home que se chamaba Eratóstenes saber que entre Alexandría e Siena había un 50º de circunferencia, como se fose un queixiño destes do caserío, que sería un 50º. Entón dixo, bueno, pois se isto é un 50º do queixo, non teño máis que mirar o cacho de camiño que teño daqui a aquí, mandou, supoño que é un esclavo a medirlo, porque daquela facían eso. E como eran uns 800 km, pois dixo, bueno, pois que daqui a aquí hai 800 km, e isto é un 50º do queixo, a volta completa será os 800 de aquí por 50, este 40.000 km, que abraiantemente é a circunferencia que ten a Terra. Hai moita xente que pensa que ese dato só obtivo o ser humano hai un século ou... Non. Os gregos fai 2.300 anos. Isto é unha cousa moi impresionante. Con isto xa temos a Terra ubicada. Xa sabemos que vivimos nunha bola e que esa bola mide 40.000 km de volta. Isto é un dato importante. A partir de agora empezamos a traballar para ver cal é a distancia a que estamos do ceo. E a cousa máis gorda que vemos no ceo, alén do Sol, é a Lúa. Entón a Lúa, pois, era algo moi curioso, porque claro, como eu dicía antes, cando a Terra se pon entre a Lúa que está aquí, entre o que está aquí e o Sol, pois a Terra tapa a Lúa. Isto non ocorre sempre. A Lúa, digamos que ten un camiño que é un pouquinho distinto, está nun plano distinto do que ten a Terra ao redor do Sol. Por iso é unha sofisticación que agora non nos interesa. Hai días nos cales isto vai ocorrer, que este ano vai ocorrer, por certo, que a Terra cadra susto entre o Sol e a Lúa, e nese momento a Terra, pois o coñecente do peollo, non? Cando eu teño unha luz aquí e me poño diante da luz, aparece a miña sombra na pantalla. Pois neste caso, aparece a sombra da Terra, entón, efectivamente, confirmaban unha vez máis que a Terra era redonda, non? Porque vían que a sombra que facía o corpo da Terra en riba da Lúa era un redondel. Pero aparte de confirmar que a Terra era redonda, había outro dato máis, que é que a sombra da Terra en riba da Lúa é máis grande que a propia Lúa. Entón, primeiro o detalle, a Terra é máis grande que a Lúa, que tampouco estaba claro, porque a Lúa é unha bola que está aí, pero pode ser máis grande ou máis pequena. Se está moi longe, pois, que sea moi grande, pode ser un mangallón de bola, non? Entón, aquí sabiron que a Terra era máis grande que a Lúa. Pero, razonando dunha maneira moi curiosa, tamén podo saber cantas veces é máis grande a Terra que a Lúa. De feito, el sabía que, este homem que se chamaba Aristarco, sabía que cando ocorre o contrario, é dicir, cando a Lúa se pon diante do Sol e tapa a persona que está aquí, isto é un eclipse do Sol, non vou tampouco entrar en detalles, pero cando isto ocorre, pois aparece un puntiño negro. Se se fixan, cando se teñen na cabeza a imaxe do eclipse do Sol, ven que a Lúa, o disco de Lúa pasa prácticamente en riba do Sol, son casi iguais. Isto é unha carambola tremenda que permite, pois, por un razonamento así un pouco sinxelo, que é o que vamos a hacer agora, entender que a sombra da Lúa, máis ou menos, ao que está aquí na Terra, contraese pois un diámetro de Lúa, hasta acabar morto nun puntiño solo. Por lo tanto, ele decía, este é o Aristarco dixo, bueno, pois cando estamos no outro lado, se a sombra da Terra era
2 veces a media, que isto pudo ver el directamente facendo o dibuixo, 2 veces a media máis grande a sombra da Lúa, a sombra da Terra sobre a Lúa máis grande que a Lúa, pois aquí, iso, pois 2 veces a media máis grande a sombra da Terra que a Lúa. Mais unha sombra de Lúa que contraemos aquí, diso, bueno, pois a Terra é 3 veces a media máis grande que a Lúa. Esquezan os detalles que lle acabo de dicir, porque era un pouco por diante, quédense simplemente con a idea de que, vendo como era o tamaño da sombra da Terra en riba da Lúa, este home, chamado Aristarco de Samos, pois pudo obter cal era o tamaño da Lúa. Bueno, non o fixo exactamente, porque había un problema para Aristarco. Aristarco foi antes que Eratóstenes, é dicir, Aristarco, cando razou isto, sabía que a Terra era 3 veces a media máis grande que a Lúa, pero non sabía canto medía a Terra, curiosamente. De feito, Aristarco fixo isto antes que o señor que obtivo o tamaño da bola. Cando se fixo isto, Hipaco de Nicea puido calcular o diámetro da Lúa e, de feito, saíulle casi cravado ao que é en realidade. É dicir, hai 2200 anos, os gregos xa sabían tamén cal era o tamaño da Lúa, sen máis que ver a sombra que fai a Terra sobre a Lúa. Increíble. Pero é que con esta circunstancia, este Aristarco foi máis aló. Porque, claro, fixo o seguinte experimento. Ele tiña a Lúa frente, a Lúa chea, ele estaba aquí e collía unha moeda e facía isto. Collía a moeda e coa moeda facía un eclipse da Lúa, non? Tapaba co disco da moeda o disco da Lúa, hasta que o tiña ben tapado, xusto, e iso. Bueno, por este momento que o meu ollo, está aquí o meu ollo, ten a... iba a decir a peseta, pero non era pesetas, era outra cousa. Esa moeda me tapou perfectamente o disco da Lúa, podo facer o que se chama unha regra de 3. Unha regra de 3 é un xogo de proporcións que se mantén cando ten un triángulo. Básicamente, non vou entrar tampouco con moitos detalles, ven a dicir que a proporción que hai entre a distancia do meu ollo hasta a moeda dividido polo diámetro que ten a moeda, como este triángulo de aquí ten a mesma pinta que este triángulo grande, bueno, pois esta proporción entre este cacho de aquí e este vai ser a mesma proporción que hai entre aquí e a propia Lúa. Esquezan os detalles, simplemente quédense con que este home cunha moeda obtivo que a distancia que separa a Terra da Lúa é de 400.000 km, que é, salvo un 5% de erro, o valor real. É dicir, novamente, abraiante, os gregos hai 2200 anos puideron calcular que distancia separa o noso planeta da Lúa. Que, en principio, un podría decir que, bueno, que é unha cousa somente accesible pois a tempos máis recentes, pois non, simplemente observando, vendo a sombra que fai a Terra en riba da Lúa, razoando e pensando, non? Porque se fixan ata agora, houve un fulano que miraba como era a sombra que caía nun pozo en Asuán e a comparaba coa sombra que caía na columna de Alexandría. E agora outro que un día se puso a mirar e vía que sombra facía a Lúa en riba a Terra en riba da Lúa e despois colleu unha moeda. É o único que fixeron. O resto foi, pois, simple talento, puro talento. Pero que hai máis. Este señor, chamado Aristarco, botouse, xa que puido calcular, pode ter unha estimación da distancia entre a Lúa e a Terra, pensou no seguinte. El xa tiña claro, non? Que a Lúa era un obxecto que daba voltas á Terra e que a Lúa ten a pinta que ten en función de como está colocado con respecto a nós. Por exemplo, cando a Lúa está colocada a un ángulo de 90 grados entre o Sol e nós, vémoslle solamente a metade da cara. Porque a Lúa sempre vai estar iluminada na metade, non? A Lúa sempre vai ter unha bola que estea onde estea, vai estar iluminada na metade. Pero claro, se está aquí, veremos o cu negro, e se está aquí, veremos a cara blanca. Aquí estará Lúa chea e aquí estará Lúa nova, porque non vai. Estará a luz iluminada para este lado de aquí. Pero ele dixo, bueno, cando este en cuarto, decir, un menguante, isto é porque hai 90 graus entre o Sol, a Lúa e a Terra. Entón ele dixo, esperou o día de cuarto creciente ou de cuarto menguante, e nese momento
el razou o seguinte: xa que 6 a distancia de aquí, non teño máis que medir o ángulo que me separa a Lúa do Sol, e como os gregos daquela xa sabían que todos os triángulos teñen as mismas, se son iguais de proporcións, teñen certas, como diría, certas proporcións tamén entre os seus lados, isto, bueno, dito en fino chamanse coseno e seno, pero non vamos a entrar neses detalles, simplemente quédense que con que o triángulo, se ten a mesma pinta con mesmos ángulos, vai ter unhas proporcións entre os seus lados que van a ser iguais, ainda que o triángulo mida 1 millón de kilómetros ou que mida 1 centímetro, as proporcións entre os seus lados son a mesma, se a pinta que ten a mesma. Entón, sabendo esta distancia, e sabendo este ángulo, puido obter a distancia que separa a Terra do Sol. Que ocorre? Cometí un erro moi grande, porque este ángulo é prácticamente como este. O Sol é unha bola, entón, pois, mediu 87 graus. O ángulo, en realidade, é 89,8, que é imposible de medir para ele, naquela época, non? É unha diferenza de grados moi pequena, non? É imposible. Pero a mesa debeu quedar asombrado de ver que lle daba 20 veces máis longe o Sol que a Lúa. Porque pensen, estábamos nun momento, partimos dunha situación na cal teníamos o ceo, que era unha bóveda con todas as cosas pintadas. En primeiro lugar, a primeira distancia que nos separa do ceo. A Lúa a 400.000 km. Xa temos o primeiro dato, non? De que a que altura está o ceo. Pois o ceo está a 400.000 km, porque está a Lúa aí. Pero ahora dis, claro, é que cando o Sol se queda tapado pola Lúa, iso quere dicir que o Sol pasa por detrás da Lúa. É dicir, o Sol está máis aló ainda. É dicir, o ceo xa volve a subir de tamaño. Pero claro, botas contas, 20 veces. Vostedes pensen o que era na Grecia antiga 400.000 km. É dicir, eu, por exemplo, que son nacido no século XX, cando moceo con rapazas de 20 km a redonda como moito, non? O sea, 20 porque hai coche, porque vai a... Pero claro, isto na Grecia clásica, 10 km a redonda, o sea, falar de 100, 150 km para buscar moza, nin de longe, non? Entón, quero dicir que a escala de tamaño, isto tamén está moi estudiado, vai cambiando co tempo. Para un grego, 50 km tiene que ser unha burrada, non? Porque claro, e buscar moza 50 km, vamos. En cambio para nós, pues bueno, era aquí a Coruña, pues mira, un encontra moza na Coruña, non? E incluso en Barcelona, porque hai avión. Pero claro, o que quero dicir é que 400.000 km, que para nós ven sendo a distancia que recorre un taxista nun ano, para ele será casi un infinito. E agora, 400.000 por 20 son 8 millóns. Tú sabes, non lle cabía ni na cabeza. Todo supoño que incluso aí debíos estar a baixa, porque vamos a tener medo, supoño que te pasase, non? De longe, non? O caso é que, unha vez que estimou este valor, dado que, cando a Lúa se mete diante da Terra e tapa o Sol, como lles dicen que isto é unha carambola espectacular, que o disco da Lúa encaixa perfectamente co disco do Sol, el tamén podía usar a Lúa como se fose a moeda de antes. Agora, en vez de poñer a moeda, pon a Lúa. Entón, aquí estaría a Terra, aquí estaría a Lúa e aquí sería o Sol. E fixo unha mesma regra de 3. Entón, se o Sol estaba 20 veces máis longe que a Lúa, concluíu que o Sol era 20 veces máis grande que a Lúa. En realidade, son 400 veces máis. Bueno, pois aquí pechouse xa unha das épocas máis gloriosas nesta historia que estamos contando hoxe. É dicir, os gregos xa puderon dar tamaño da Terra, tamaño da Lúa, estimar un tamaño do Sol que non era moi correcto, e as distancias ao Sol e a Lúa. Pero claro, a partir de aí, a xente xa se decatou de que esa medida ao Sol era moi difícil porque dependía dun ángulo, e a partir dos gregos, posiblemente lle vaya sonando nomes. Isto é unha liña histórica dende a Grecia antiga, bueno, xa despois da Grecia antiga, hasta casi o Renacemento, bueno, casi o Renacemento, e incluso un pouco máis alto. Xente que refinaba as medidas e foi aproximando a distancia ao Sol. Como ven, varían moito, nomes moi egrexos, Aristarco, Hiparco, Arquímedes, Ptolomeo, depois aquí se encontra Copérnico xa do século XVI, Tycho Brahe, Kepler, non? É dicir, era unha cousa que se sabía que era rabuda. Obter esa distancia ao Sol era algo moi rebudo e moi complicado. Bien, nestas estábamos,
vemos que hai un parón, os gregos obtiveron eses datos, pero non se moviu nada máis. Esa pregunta, non, de que a que altura está o ceo, quedou aí clavada no que fixeran os gregos. E ata despois do Renacemento, iso non se moviu. Isto ocorreu, pois, en casi todos os ámbitos do saber, non? En las letras, en moitas cousas. Houve un parón na ciencia, sobre todo neste aspecto, e non se puido avanzar nada novo. Ata que chegou este señor, chamado Kepler, un señor que revolucionou moito polo que foi o campo da mecánica celeste. El observou unha cousa moi curiosa, non? El sabía, bueno, xa se sabía tamén dos gregos, que cando miras o ceo hai puntos que parecen estrelas, pero que se cambian de sitio. Un mira ose de feito, se saen, pois, bueno, non coloca aquí, pero se saen e miran un pouco cara a oeste, pouco para arriba verán unha estrela moi brillante, así moi blanquecina. Pois non é unha estrela, é un planeta, chamase Xúpiter. Se volven dentro de 3 días ou dentro de 3 meses e miran, son aí, cambiouse de sitio. Entón, eles a esas estrelas errantes chaman de planetas. Non sabían que esos planetas eran algo distinto do que eran as estrelas. Entón, este Kepler acabou observando que o tempo que tardaban ese planeta sin dar unha volta completa no noso firmamento, pois tiña unha relación coa distancia que os separaba a nós. De feito, obtivo unha relación que dicía, basicamente, que aquel planeta que vira máis rápido en torno a nós é porque está máis cerca. Isto pode nos parecer unha obviedade, pero non é. Porque, basicamente, se permite ordenar os planetas en función do rápido que miran alrededor de nós. Por exemplo, se obtivo que Xúpiter está 5 veces máis lonxe do Sol que a Terra. Saturno, que está 10 veces máis lonxe. Ollo, que isto non tiña por que ser así. É dicir, que o planeta que vire máis rápido é porque está máis cerca, o mellor que ser non, o mellor, pues, o que está máis cerca pues, é un pouco preguiceiro e vai máis lento. Non tiña por que ser máis rápido nem máis lento. Isto é algo que encerra unha cousa moi importante que é que se chama a lei da gravitación universal, que obtivo un investigador na Universidade de Cambridge pouco despois, e cuxa clave precisamente é iso, que o que máis rápido vira máis rápido para non caer. Pero isto tamén é outra historia, na que non vamos a entrar hoxe. Ben, pois, con o traballo de Kepler xa se puido decir que nesta batalla que temos para saber quen está máis alto, xa sabemos que, por exemplo, Marte está máis cerca que Xúpiter, porque Marte corre máis rápido que a Xúpiter. Xúpiter está máis cerca que Saturno, porque Xúpiter corre máis cerca que Saturno, pero, claro, só había distancias relativas. Faltaba ter unha distancia concreta real boa. E isto obtivo un señor italiano chamado Giovanni Cassini. Giovanni Cassini empregou un principio moi intuitivo, que é que se collemos así un dedo, collen así o dedo todos, collen así o dedo diante, pechen un ollo, e, por exemplo, tapenme a min a napia. Tapenme a min a napia. De eso sí parece que me estou apuntando, non? Pero, vale, vou apuntar a napia, pois do reitor, por exemplo. E agora, pois, abran outro ollo e pechen o que tiñen aberto. Verán que cambia de sitio o dedo, non? Ven que cambia de sitio, non? Bueno, pois isto chamase paralaxe. Entón este home, pois usou ese principio para intentar ver a que distancia estaba Marte. E que fixo? Bueno, pois ele era astrónomo en París. Entón el vía Marte era esta boliña de aquí, e el vía que Marte, pois cando miraba polo telescopio, Marte tiña a súa dereita unha estrela, vale? Porque ele estaba aquí, esta era Marte, entón el miraba Marte, e no fondo dese firmamento, pois aparecía Marte aquí colocado, e isto na estrela. Eso que el vía desde París. Pero claro, el, pois, pensou no experimento este que acabamos de facer do dedo, e viu que, claro, cando cambia de sitio, pois claro, pois a mellor cambia a posición do que era o noso dedo. Entón, el daquela tiña discípulos, e dixo un rapaz, neno, vaite a Guayana Francesa, e mírasme, ese mismo día que eu miro, a ver onde está Marte, a ver se está no mesmo sitio. Entón, fui echar o balón, e ao mesmo día que estaba mirando o jefe en París, el mirou desde a Guayana Francesa, e, oh, sorpresa, Marte, sabe onde estaba a esquerda da estrela?
Marte estaba ahora á dereita da estrela. Amigo, detalle importante. Por qué? Porque en función deste apartamento que se cambiou, porque se fixan, ahora Marte cambióse para aquí. Non é que se cambiara Marte, é que simplemente cambiou de sitio. Antes tiña o dedo aquí, abrí outro ollo e cambiou de sitio, pero non porque se cambiou o dedo, sino porque a miña perspectiva cambiou. Entón, en función disso, en función deste ángulo, Cassini puido obter dunha maneira moi precisa a distancia do planeta Marte. E de feito, unha vez que tivo a distancia a Marte, sareu todo detrás. Xa pude calcular tamén a distancia ao Sol. De feito, ele obtivo que a distancia que había ao Sol dende a Terra era de 140 millóns de kilómetros. En realidade son 150 millóns, pero a precisión é moi interesante. Lógicamente, cando un ve isto, ten que ter un gran respeto por estes pioneiros. Pouco despois de Cassini, por exemplo, ao mesmo tempo que lo facía, un señor chamado Euler Roemer calculou a velocidade a que se propaga a luz, simplemente vendo como se ocultaban os satélites de Xúpiter. É un experimento moi curioso, e ele obtivo no 1676 que esa velocidade era de 220.000 km por segundo. En realidade son 300.000 km por segundo. Pero non pode ser tan arrogante no século XXI para decir que esa medida está mal feita, porque é un éxito, primeiro, darse conta de que a luz tarda un tempo en chegar, e, en segundo lugar, medir unha velocidade tan grande. Bueno, a medida foi perfeccionada por un tal Halley, que simplemente esperou a que pasase o planeta Venus entre a Terra e o Sol. Entón, o que facían era un poñerse o máis arriba posible na Terra e un o máis abaixo posible. Entón, cando un ve o planeta Venus pasar por diante, verao aquí, verao polo camiño de abaixo, e cando un ve o de abaixo, veo pasar por arriba. Entón, un compara o dibujo que fai o de arriba o de abaixo, en función desa medida que se pode facer moi precisa, xa, obtiveron os 150 millóns de kilómetros. Nese momento, estamos falando de finais do século XVII, xa se puido dimensionar o sistema solar. É dicir, nesa pregunta que nos facíamos, a que distancia está o firmamento, xa se soubo a que distancia está o Sol e a que distancia están os planetas. Xa se resolveu unha gran parte da incógnita. Xa temos resolto unha parte moi importante. Pero fíxense, desde os 300 antes de Cristo hasta 1700 pasaron 2000 anos. Os gregos deron un bo adiante, parouse todo iso 1700 anos, 1800 anos, ata que agora se completou o rollo. Pero hai un detalle, que nos falta o máis importante, as estrelas. É dicir, teñamos esa bóveda negra, con cosas pintadas, xa sabemos que a Lúa está máis pa aquí, que o Sol está máis pa ló, ahora sabemos que o planeta está cada un onde lle toca, pero claro, hai estrelas. E coas estrelas, que facemos coas estrelas? En primeiro fixeron unha operación que fixera Cassini, mandar ao chaval para a Guayana Francesa, a ver, mira esta estrela, a ver se ves igual que a mí. Volvía para aquí, igualito. Bueno, vamos a poñernos un no quinto nabo e outro aquí. Tampouco, igual. Entón, pues algo disso, bueno, pues vamos a facelo a bestia. En vez de poñernos a mirar desde a parte de arriba da Terra e a parte de abaixo da Terra, o bruto. En xaneiro, a Terra está no lado do Sol, como a Terra tarda en dar unha volta, pois en 6 meses estará ao outro lado. Pois a Terra en xaneiro, a Terra no xullo. Daqui a aquí hai 300 millóns de kilómetros. Malo será, home, 300 millóns de kilómetros e outro cruzando o Atlántico, pois había diferenzas que haberá 5.000 kilómetros, pois con 300 millóns de kilómetros algo debería verse. Pois casi nada. Aquí a xente se empezou a sospeitar que isto estaba máis longe do que pensamos, non? O que pasa é que un señor, un eminente matemático físico chamado Bessel, que era así moi puntilloso, que hai que ser moi puntilloso para isto, atopou que nunha estrela, que está nunha constelación que se chama do Cisne, que é unha constelación moi fermosa que se ve moi ben no verán, pois había un corremento de 5,2 segundos de arco. Despois de ellos o que son 5,2 segundos de arco, para que vexan a dificultade que ten isto. Cando este home, con ese ángulo mísero, me di a cuenta do trianguliño este que lhes contaba antes, saíulle que a distancia era de máis de medio millón de veces a distancia Terra-Sol. A distancia Terra-Sol, que sabemos veremos, lle parecía unha burrada, 400.000 km a da Lúa, xa lle parecía unha burrada o do Sol,
o Sol ao final son 150 millones de kilómetros que se máis a bajada. Pero claro, agora o do Sol por medio millón de veces. Entón, eso cando un pon na calculadora os números xa non che cabe no papel, non? Entón, xa non che vale a regla, xa non podes medir coa regla, tens que medir de outra maneira, non? De feito, a luz, ata a luz, que é moi rápido, lle leva un tempo chegar hasta aí. A luz chega e tarda 1 segundo, 3 décimas en chegar a luz. Chega un momento. Pero claro, isto viría sendo 11 anos a luz correndo. O sea, empezamos, soltamos no 2015, mandamos un foco, encendo este láser aí, tiro o foco desa estrela, e no 2026 chegou o rayo láser ali a estrela. Para que se faga unha idea do tamaño que é. De feito, esa distancia, digamos, ese percorrido que fai a luz nun ano permite dar unha unidade de medir de distancias que se chama ano-luz. O ano-luz é o camiño que fai a luz correndo un ano. Que a luz a corre, nun segundo chega daqui a luna, en 8 minutos chega daqui ao Sol, 8 minutos, pois ten que botar 11 anos para chegar aquí. Vésendo basicamente, pois 10 billóns de kilómetros. É unha auténtica animalada a distancia, é dicir, non nos cabe na cabeza de feito. De feito, o ángulo, para que se fagan unha idea, dicíamos que o ángulo que mediu era de 5 segundos de arco, os ángulos mídense, pois este é o queixo que tínhamos ao principio, pois cando empeza a medir daqui o ángulo, pois cando está aquí arriba son 90 graus, vale? 180, bueno, 360 graus sería unha volta completa. Pois un grau sería a 90ª parte disto, é dicir, unha raya que se ensevería, co grosso que temos aquí. Pero que un grau pode se dividir en 60 partes máis pequenas, que son o que chamamos minutos de arco, que xa nin se vería, vamos. E o minuto de arco pode se dividir a vez en 60 segundos. Entón, este señor mediu 5 segundos de arco. Non mediu un grau, que xa é un ángulo moi pequeno. Non mediu un minuto, que xa é a 60ª parte dun grau, non. Mediu a 60ª parte dun grau. Que é unha cousa mísera. De feito, é equivalente a ver unha moeda, pois destas de, non sei, dun euro, pois en órdenes, desde aquí, non? Entón, para que vexan a extrema complexidade que xa tiña a astronomía daquela. Xa me quero dicir a de ahora. Bueno, hai unha maneira de medir isto, xa. Bien, se se fixan, o señor este Bessel encontrou esa medida que lle costou un riñón facela, houve xente ata que morriu, xente que morriu de pulmonías. A xente no século XVII e XVIII morría de pulmonías porque se ponía, imagínense, en Alemanha, en Inglaterra, en inverno, que cando máis oscuro está todo, ali a 5 baixo cero, mirando. Xente que palmaba directamente de pulmonía, isto ocorre, non? Pero bueno, estábamos no século XIX, finais do século XIX, o de este señor Bessel foi máis ou menos a mitad do século XIX, e en base a isto de mirar a diferenza de ángulo que había, foron loitando moitísimo, pero con moitísimo traballo, ata principios do século XX. Pero a principios do século XX, que é Antonte, non había máis que determinadas as distancias a unhas 100 estrelas. Nada máis. E se se pode apuntar no 20, hai máis de 100 estrelas. Eu aseguro. Bueno, aquí en Santiago vemos menos porque hai moita luz, pero se saen ao monte, diréis que hai máis de 100 estrelas que se poden ver. Entón, claro, estaban a xente nun momento que sabía que isto era moi grande, porque claro, as estrelas que había por aí, pues non se podía ver ningún tipo de distancia, isto quería decir que estaba moi longe, pero non había nin idea da distancia que nos separaba dese firmamento, non? O firmamento ahora cada vez está máis longe, non? Empezamos coa Lua, a 400.000, o Sol, os planetas, e agora encontramos que hai unha estrela que está a 11 anos luz, xa? Unha cousa bruta, non? O sea, unha cousa inimaginable, pero claro, agora que o que está por aí pode ter unha máis tamaño. Bueno, pois non se sabía como sair do Terra, ata que unha señora, a principios do século XX, deu unha solución. E a solución consistiu en fixarse na luz. Por certo, este ano 2015 é o ano internacional da luz. Eses estudos da luz teñen moito que ver no que vou a contar agora mesmo. Para explicarles un pouco o mecanismo, ainda que se entran en profundidades, pensen que se un, por exemplo, ten unha bombilla a 1 metro, unha bombilla típica, vale? Pode medir a cantidade de luz que lle chega desa bombilla. Eu teño a bombilla aí, eu teño poden meter unha maneira de medir canto luz me chega. Vale? Bueno, pois cando un aproxima a bombilla a metade de distancia, a luz que emite un punto de luz
digamos, a luz transmítese como se fose unha perturbación eléctrica magnética, non vamos a entrar en detalles, pero é unha perturbación que vai, digamos, que vai medrando, como cando tiramos unha pedra nun lago, non? Cando tiramos unha pedra nun lago, cae a pedra, e verá que fai circuliños, non? Os circuliños van correndo, e o circuliño vai medrando. Entón, pois, a luz fai unha cosa parecida no espacio, non? Perturba o espacio como se fora unha pedra nun estanque. Que pasa? Que como ese circuliño que vai facendo a pedra medra, a medida que o radio aumenta, a circunferencia dese circuliño vai se facendo cada vez máis grande. Entón, unha esfera, por cuestións que tampouco nas que non vou entrar ahora mismo, pois ten unha superficie que vai medrando, digamos, co cuadrado da distancia que me separa dele. É dicir, aquí, ainda que eu acheguei a bombilla a metal, non vou a recibir o doble de intensidade, senón que vou a recibir o cuadrado. É un razonamento un pouco duro para a xente que non estea feita isto, pero bueno, simplemente quédense con que o feito de que a bombilla emita a luz en ondas fai que, se eu reduzo a distancia a metal, a luz que mido aquí non vai ser o doble, que é o que podría pensar ao principio por regla de 3, senón que vai ser o cuadrado. Vale? Entón, pois, como poden inferir, eu vou a contar que esta señora atopou unha maneira de medir a distancia en función da luz que me chegaba. Por qué? Porque hai estrelas que están máis longe e estrelas que están máis cerca. Cando o coche ven a 3 km, os meus ollos foran moi pequenos. Cando teño aquí diante e me pongan largas, quedo cero. Entón, temos claro todos que canto máis cerca está, máis alumbra. Pero hai unha cousa, que non todas as estrelas son iguais. Habrá unha estrela mangallona que tiñe un montón, e a estrela miúda que brillará un poquinho. Entón, claro, non chega con dicir que esta brilla menos que esta, e, por lo tanto, esta que brilla menos está... Non. Porque a pequena é unha mísera estrela e outra é un mangallón de estrela. Entón, temos que refinar un pouco máis. Entón, esta señora, que se chamaba Henrietta Levy, ela estudaba estrelas variables. Ela encontrou, daquela, isto é un tema que hacemos un apartado. Esta señora, digamos que era investigadora, pero en realidad venía sendo como unha sumisa ao seu xefe. É dicir, a situación da muller evolucionou dunha maneira máis lenta ainda que a ciencia. Entón, a muller, no século XX, era, digamos, un apartado que non contaba na ciencia profesional. É dicir, os xefes do laboratorio eran homes que tiñan, para facer as cuentas, eran unhas cousas a mulleres que eran moi detallistas. Pero elas eran consideradas como científicas de segundo. Pero esta muller que tiña moita iniciativa, entón empezou a entrar a cosa. Ela fixábase nas estrelas variables. Era deducir moi correctamente que unha cousa moi grande non pode estirar moi rápido. É como cando un pon a un chaval de 2,15 m, que se paura solo, ou estes dobradeiros que vemos a veces pola rúa, son da mellor, como os tíos van como lentos. En cambio, un rapaz menudo de 1,50 é como máis espabilado, non? Pois ese razonamento vale para as estrelas. A estrela que é máis pequeniña vibra máis rápido, non? É máis cativa, vibra máis, porque pode vibrar máis rapidamente. En cambio, a estrella que é máis mangallona oscila moi lentamente. Entón, ela puido encontrar iso, sabía que as estrelas evidentemente estaban feitas da mesma materia, e acabou obtendo que unha estrela pulsante, se pulsaba moi lento, iba a ser moito máis grande. E canto máis grande sesa, máis alumea. Por lo tanto, ela conseguiu ver un grupo de estrelas pulsantes nun sitio onde ela puido medir a distancia a esa estrela pulsante polo método antigo, ese que era tan difícil, esas 100 estrelas que había miradas, pois alguna delas era pulsante. Entón, con ese razonamento, puide decir, bueno, pois a estrela que pulsa tantas veces por semana ten que ter este tamaño. E se ten este tamaño, alumea tanto. E agora xa sei que a que é máis grande oscila con esta lentitude, vai ser igual que aquela que ves no quinto nabo, e que oscila da mesma maneira. Pois se oscila da mesma maneira que esta que teño cerca, aquela, a máis esta van a ser iguales, porque vibran da mesma maneira. Porque como oscilan da mesma maneira, ten que ter o mesmo tamaño. Entón, podo comparar esta que vibra así aquí, con aquela que vibra militar, pero vibra da mesma maneira. Entón, xa podo comparar con toda a tranquilidade, é dicir, comparar a luz que me chega desta
e a luz que me chega desta, porque estou seguro que a luz esta é igual que esta luz de aquí. Entón, así, comparando as luces das cousas que oscilaban da mesma maneira, esta muller deu, con modo de medir a distancia, as estrelas, que estaban moi longe. Este foi un traballo absolutamente revolucionario. En efecto, cando se publicou, publicou no xefe, o xefe debe dar un pouco de vergoña, e ao final admitiu que este traballo fora preparado pola señorita Lind. Un traballo clave, porque desatascou o tapón. Non se podía saber a que distancia estaban as estrelas, e a partir deste traballo desta muller, xa se puido medir que tamaño tiña a Vía Láctea. Nunha década, a finais da Primeira Guerra Mundial, xa se sabía que a Vía Láctea, que daquela era todo o universo que había, era unha cousa que tiña 100.000 anos luz de diámetro, que é unha burrada tamén. Desatascouse todo o problema grazas a esta muller. Unha cousa que é moi curiosa é que a xente pensa que os tamaños, a distancia que nos separan as estrelas están calculadas desde fai séculos. Non hai nin 100 anos que se dimensionou a Vía Láctea. Miña tía, que morreu fai un ano, naceu máis ou menos nesa edad. Cando miña tía naceu, ainda non se sabía que tamaño tiña a Vía Láctea. Pero é que hai máis. A Vía Láctea, que é unha especie como de mancha branca que hai no firmamento cando miramos moi de noite, non o é todo. Agora xa sabemos que o noso firmamento, a parte esa central do firmamento, que está moi manchada con moitas estrelas, está como moito a 100.000 anos luz. Pero que pasa coas estrelas, coas cosas que se ven fora da Vía Láctea? Bueno, pois había, lóxicamente, cosas que estaban máis alá, e entre elas había, pois como pequenos borróns, que sabían os árabes de feito, cerca da Mamil, sabían unha especie como de borrón, bueno, chamaban nebulosas, e a finais do século XIX, pois había algún tolo que dicía que, bueno, a mellor isto podería ser unha Vía Láctea como a nosa, e enseguida era chamada a orde. Bueno, decía, ningún tipo normal pode decir que exista algo máis aló da Vía Láctea, como pode ser tan tolo como para decir que hai unha cousa máis aló da Vía Láctea, non? Isto era os status que había na fronteira do século XX. Pero claro, este señor de aquí, no ano 1933, deu un golpe de timón. Este señor tiña un observatorio moi potente, e na nube esta de aquí apuntou e viu unha cousa que parpadeaba, que facía intermitencia. E dixo, unha estrela que pulsa. Claro, estaba moi longe, era unha cousa moi tenue, pero oscilaba cun valor que tiña que corresponder a unha estrela de un certo tamaño. Entón, claro, el comparaba a luz que lle chegaba esa intermitencia ali, e miraba, facía a regla de 3 e decía, isto é imposible. É moi débil, a luz que me chega é unha miseria, onde estará esa estrela? Entón, botaba as contas e obtivo que esa estrela estaba a casi 1 millón de anos luz. Entón, aquí recupero un dato que dixen antes. Dixen que a Vía Láctea, que era o grupo de estrelas onde nós estamos, medía 100.000 anos luz. É dicir, imagínense que a Vía Láctea somos nós somos estrelas, este cuarto mide 10 metros de longo, entón, para mí isto é todo o universo. E agora ven un tipo e dime, non, aquí, pois hai alguén que está a 150 metros de aquí. Isto é imposible, non pode estar aquí dentro, si está a 100 metros. Non sei se me están entendendo, non? Si este cuarto mide 10 metros de ancho e eu digo que hai unha cosa que está a 100 metros, non pode estar aquí dentro. Pois ele dixo, está a 1 millón, e por lo tanto, señores, hai algo que está alén da Vía Láctea. Imagínense o terremoto. Está todo, non sei que, eso está mal medido, non sei que. Mediron, efectivamente. Esa cousa estaba a 1 millón de luz cando a nosa Vía Láctea medía 10 veces menos. Solución? Pois hai algo que está fora de nós. É isto. Unha galaxia como a nosa. A galaxia de Andrómeda. Entón, este señor chamado Erwin Hubble, no ano 1923, demostrou que hai galaxias. Que como vivimos nunha época na cal hai películas de ciencia ficción, vemos todos os días, na prensa, unha referencia que para a nosa xeración é máis do máis común, pois non hai nin 100 anos que a idea de galaxia está en riba da mesa. Hai xente nesta lúa seguro que naceu antes do ano 1923. Cando esa persona naceu, ainda non se sabía que había galaxias. Esta é unha sorpresa moi potente, porque a xente pensa que é un concepto do século XVII, non. É de Antonio.
hai xente nas nosas casas, meu avó, meu bisavó, que cando nació non se sabía que había galaxias, aparte da cosa, non? E de feito, claro, a xente empezou a decatarse de que cousas que había aquí que eran manchas, pois cada un era unha galaxia. Co cal, aí se nos foi a conta. A que altura está o ceo? 100.000 anos luz, nin de coña, xa está a 1 millón. Pero ahora, claro, a xente fijas en disparazo, pois isto tamén igual é unha galaxia. Entón, de repente, o tamaño que temos no noso universo explota, non? Xa, como diríamos hoxe en día, flipamos, non? Coa cousa esta de aquí, non? Pero claro, volvemos ao mesmo rollo de antes. Como podemos medir a distancia estas galaxias? Porque a galaxia non vale o tema do ángulo. O tema do ángulo xa fracasaba coas estrelas. O tema da luz tampouco, porque aquí estas galaxias que están no quinto nabo xa non hai ninguna estrela que se poda ver. Entón, hai que usar un novo método. Pois o novo método consistiu en algo que para nós é moi habitual. Explico. Cando un está escoitando pois, un coche que ven cara así e lle pita, oiremos que o coche cando pita fai isto de pi, non? Sabemos que o son que emete o claxon cambia, non? Según se aproxima a nós. Non é que o claxon cambie de música, é porque cando corre para nós o claxon vai pisando a súa propia onda, o son é unha onda que tamén se propaga, polo aire, entón, se o claxon vai pitando e vai correndo detrás da onda, pois como que a aplasta, como que a persegue, entón o son faise máis agudo, e cando escapa de nós, pois como o son está marchando por un lado e o obxecto que o emite marcha por outro, faise o son máis grave. Isto corre para o son, chamase efecto Doppler, en honor a un físico austríaco que o escribiu, pero tamén pasa coa luz, porque a luz tamén é unha onda. Tamén é unha onda, como a do son, é un máis difícil de velo, pero tamén é unha onda. Así que cando a bola, esta estrela que está aquí, se alonsa de nós, pois a súa frecuencia faise máis grave, e isto en luz quer dicir que a luz faise máis vermella, e cando se aproxima a nós, a luz faise máis azul, faise de mellor frecuencia. É dicir, un vendo como é o DNI das cores que mete un obxecto luminoso, pode saber se ese obxecto se alonsa ou se acerca. E mesmo pode calcular a velocidade. Entón este señor Hubble empezou a sacar como era a descomposición das cores das estrelas que estaba mirando, e vía que todas tiñan unha especie como de corrimento. Sinal, como cando ven un coche que te pita, non? Pois iso, este son está sendo emitido desde unha cosa que se move, pois a luz igual. Entón empezou a observar que, claro, que todas as luces tiñen ese corrimento por mor dese movimento, pero ademais ele observou algo moi raro, non? Observou que as galaxias que estaban máis longe presentaban un maior corrimento vermello, é dicir, as galaxias que estaban máis longe escapaban de nós máis rápido, e as que estaban máis cerca escapaban de nós tamén, pero menos rápido. Pero hai un detalle, que todos escapaban de nós. Se o tipo miraba por un lado, esta escapa de nós, podemos mirar aquela, pois tamén escapa, bueno, pois esta tamén escapa, bueno, algún que se achegue, por favor, pois non, ni unha. Entón, pois isto como cando entra nun sitio e a xente marcha de un, pois dis, cheiro mal, calle mal, non sei, non? Porque ou empeza a pensar, mire para onde mire, todo escapa de min, aquí hai algo comigo, non? Como cando van autopista, ven todos en contra de min, boa revés. Pois ele observaba que escapaba. E ademais, que estaban máis longe, máis rápido escapaban. Entón, isto é un patrón moi curioso. De feito, bueno, isto, en primeiro lugar, permitiulle facer unha lei, que foi unha lei de instantes, ver que canto máis se corre, isto é máis lineal. Se se corre o doble, é que está o doble de longe. Se se corre a mitad que a outra, é que está a mitad de longe. É dicir, unha cousa proporcional. Esta é unha lei moi importante de medidas de distancias. Lei de Hubble. Xa non valía nin o das bombillas da señorita esta, nin o dos ángulos. Agora é mirar a luz e ver se esa luz está sendo emitida de unha cousa que se move por un lado ou outra. Este é o primeiro detalle. Pero o segundo é moi importante, que todo o mundo marcha de nós. É unha cousa moi rara. Isto é un detalle que apareceu pouco a pouco, pero chamativo. Entón, ele non sabía por qué. Cando dixo, mira, isto parece que escapa. Ademais, este descubrimento foi 6 anos despois da galaxia. Unha cousa moi curiosa. Por tanto, este home, lóxicamente, morreu. É un home que non levou o premio Nobel de Física, porque daquela a astronomía non se consideraba física maior, por así dicirlo, como unha injusticia que ten a historia dos premios Nobel.
teria sido un dignísimo premio Nobel, evidentemente, pero non o foi. O que si é certo que cando a NASA decidiu poñer un telescopio en órbita para evitar toda esta porcallada que hai na atmosfera, puxo o seu nome a este telescopio que, por certo, neste ano, que é de moitas efemérides, cúmplese o 25 aniversario do Hubble, un telescopio que xa pasou todo o tempo de execución, pero que está funcionando de maravilla, non? Unha cousa eleva somente. Bueno, total, que este tema de Hubble, polo cal me decidiu o tema do telescopio, xa o adivinara este señor de aquí. Se se fixan aquí no pescozo, non é que teña un cuello raro, é que cura. Señora cura. Esta señora cura, pero non cura que descubrira ese efecto por unha razón que se vou comentar despois. Teóricamente, de feito, encontrou pois que o universo se estaba expandindo tamén, que todo escapaba de nós, e mesmo encontraron unha maneira de medir distancias. O que pasa é que este señor fixo en 1927, Hubble fixera en 1929, un pouco antes do gran crack do 29, e escribiu nunha revista belga, en francés. Ninguén soubo nada, tal. Bueno, pois o home pasou de todo. E no ano 1931, 2 anos despois de que Hubble sacara o seu traballo, traduciu ao inglés, pero alguén cortou as dúas follas clave, nas cales aparecía pois, o de que o universo se expandía e o cálculo da distancia. Isto descubriuse fai 4 anos, ou así, 4 anos, 5 anos, montouse un pollo descomunal, editoriais nas revistas científicas máis importantes, sempre incluso que decía que había que quitarlle o nome a ese cabrón de Hubble, porque a xente empezou a decir, bueno, claro, o Hubble será famoso, viu que o cura o fixo 2 anos antes, e dixo, ai, sí, non, non. Traducido, nada, deixe mover aquí, arrancou das follas, e publicou así, non? Despois de leído ese caso da historia. Bueno, si, como vou dicir agora, o que pasou, que se descubriuse fai 2 anos, foi que o cura este, pois era un señor moi humilde, un cristiano, pois, como, bueno, que se decía de cristiano nada máis, e cando ele, o publicou no 27, 2 anos despois viu que o fixera Hubble, cando o traduciron ao inglés, dixo, bueno, mira, xa que o fixo outro, para que vou poñer eu. Total, que mandou un cacho na máis, para que lle traducisen un cacho de inglés o outro, e o que xa fixera o Hubble, ele non o quiso poñer para meterse en libros. O sea, a humildade cristiana, católica, pero vamos, a polémica científica que se houve nos últimos 4 anos foi moi descomunada, o sea, a punto de pedir ao Congreso que lle cambiara o nome ao telescopio Hubble, non? Unha cousa moi curiosa. Bueno, o caso, este señor obtivera este tipo de razonamento porque o feito de que o universo se expanda e de que se expanda en función da distancia a nós tiña que ver co traballo deste señor de aquí. Este señor de aquí é un físico alemán que foi moi coñecido por moitas cousas que fixo, pero entre elas unha teoría que involucrou unha nova concepción do que son a nosa posición nas coordenadas espaciais e temporais. El veo a decir basicamente que a medida do tempo está relacionada co noso estado de movimento, o cal o levou, bueno, digamos, a facer unha teoría na cal o tempo e o espazo pasan a ser un ente único que ademais está relacionado. Entón este home, ao facer esas ecuacións, pois claro, obtiña unha maneira de medir que tiña unha regra, non? Unha regra, cando un fai unha teoría para medir cousas, obtén unha maneira de medir, non? Por exemplo, teño, para medir aquí no noso espacio, pois ten unha regra que é un varal que mide 1 metro, entón ese metro é o que eu uso para medir, non? Pois 1 metro máis 1 metro son 2 metros, máis 1 metro son 3 metros, e así mesmo, non? En cambio, para a súa regra, non miren as contas, realmente quedase coa idea, na súa regra, como esa regra tiña unhas dimensións de diante a atrás, dereita a esquerda, arriba a baixo, pero tamén o tempo, é unha regra moi curiosa, porque é unha regra que infla co tempo. Porque agora xa, na súa teoría, xa non había o espazo con 3 dimensións, non? As dimensións é a maneira que temos de medir as distancias, para diante, para atrás, para a dereita, para a esquerda, para arriba, para baixo. Isto era o normal, o que todos esperamos. Este tipo de nome. Hai que meter o tempo tamén no medio. E diste como meterá o tempo? Bueno, pues, dunha maneira que non vamos a contar. O caso é que a regra que ele ten é unha regra que infla. Entón, claro, cando empezou a facer a súa teoría pois, de como era a atracción dos corpos, claro, ao meter unha volta, infla, é como o pan cando mete cavadura. Ou cando faz arroz na pota e non sabes como controlar ben. Volves aos 5 minutos e me dou o bolo. Claro,
mostrar, pero si era así. No, pero ahora é así. Claro, ¿no? Entón, claro, ele observou que o seu universo, claro, cando empezaba a correr o tempo, medraba. E claro, medraba como se fosse un globo, non? O universo, se tiña posto aquí, se entre esta galaxia, pois a esta distancia, agora, cando pasou o tempo, pois a esta distancia, aí esta, aumentou. Pero non porque se movera esta non se movido o sitio, ni esta allí, lo juro, de aquí non me moví. E esta de aquí, lo juro, de aquí non me moví. Pero que pasou? Que se moviu o espacio-tempo. O folio que está pintado, moviuse. É como se tuviéramos as galaxias pintadas nun globo, e ese globo do tempo fora inflando. Entón, ese inflado fai que, en realidade, as cousas se separen, pero non porque se movan, sino porque se separa o propio espacio que está pintado. É un tema un pouco repugnante de entender, pero se o pensan dúas veces, entende, non? De feito, agora entenderán por que somos, por que o Hubble sabía que todo o mundo marchaba de todo o mundo. Claro, porque eu estou aquí, e como o globo infla, non é que eu sou unha apestado, é que todo se separa de todo. Se marcho ao quinto pimiento a mirar o que miraba Hubble, verei tamén que todo se escapa de mí. E se me poño para aquí, tamén escapa de mí. E se me poño para aquí, todo se escapa de todo. Estamos no mismo globo, pintamos, e todo o globo se vai extendendo. Entenden isto un pouco máis complicado. Ahora empezamos nunha fase máis dura, de tener máis lento. Entón, claro, inflase. De feito, Einstein, que se chamaba este señor, como isto non lle cabía na cabeza, ele puso un cacho na regla para tela quieta. É como cando das un can que unha cabra que se chamaba moito, pois unha corda para que non se chamaba. Pois puso un mismo, atou unha corda a súa ecuación para que non se te movera. Despois acabou reconocendo que fora un erro. Para ele fora un erro, despois do subante que fora un erro, meterlle esa conta. Pero o cura de antes, que como ven, bueno, que tiña unha cousa que para manterlo quieto, non? Tivera que añadir a man un termo, despois da súa conta de que era un erro, pero que lle viu o erro foi o cura está o cura de antes, non sei se se acordan dele, que pusamos unha foto, aquí ven se ve o alzacuellos. Entón o cura foi o que lle dixo, non, aquí isto de meterlle unha corda a vaca, non, quítate a corda, isto é así. Entón dixo, mira, as túas ecuacións funcionan ben porque o universo infla. Se a túa ecuación di que o universo infla, é que infla. E de feito, este señor que se chamaba Georges Lemaitre, que era belga, foi o que se activou a lei de Hubble antes que Hubble, e ademais non subante dunha cousa, para que vexan que os curas tamén pensan. Dixo, os son características de Hubble do tempo, de feito aquí temos, antes mencionábamos a Enrique Vidal Abascal. Enrique Vidal Abascal tivo un gran aliado en Ramón María de Ulloa, que foi un dos grandes astrónomos da historia española. Hai un observatorio na USC que é unha referencia absoluta. Entón o cura dixo, bueno, se eu estou aquí no ano 1, no ano 2 o universo é máis grande. Claro, e se eu no 3 é máis grande, pero que pasa se vou para atrás? En vez de ir para diante, eu tenho que ir para atrás. Entón, se este globo é máis grande que este, vale, pero se vou para atrás, como sería o globinho? Máis pequeno. E aquí máis pequeno ainda. E aquí máis pequeno ainda. Entón digo, pues claro, se vou para atrás, onde acabamos? Pois nun punto. Entón, no ano 31, nunha revista moi prestigiosa, daquela había unha cousa, unha parte da física que se empezaba a desenvolver, que se chamaba física cuántica, vamos a entrar nese tema. Ele empezou a decir que, bueno, que o universo saíra, pois, dun puntinho. Imagínense, un punto. Entón, claro, empezou a liarse tarde outra vez, pois, claro, un señor con alzacuellos, falando con Einstein, dicindo estas cousas, pois era un pouco problemático. E de feito empezáronse a meter con ele, empezáronse a rir dele. E un señor na BBC, que é unha emisora de radio británica, pois dixolle que isto era, en vez de decir que é unha gran caballera, dixo isto un Big Bang. Un bang é unha explosión. Entón, para decir que era un gran fiasco, pois para insultar o cura, dixo, mira, isto teu é un Big Bang, pero mira ti, o que ten que cuspir cara arriba, que se cuspes caiche para atrás. E ese nombre, esa teoría, empezou a saber que o que decía o cura era verdad, e acabouse vendo que efectivamente iso era certo. Empezou a ver que era certo, empezou a ver evidencia de que iso era así. E ademais, empezou a ver que as evidencias eran moi grandes, pero había un problema matemático, non? Había un problema matemático que é como se encaixa iso do punto, non? Matemáticamente ten algún problema a hora de estudar as ecuacións de Einstein, pero ese problema resolvido este señor de aquí, este son eu, esta fora de Fisterra,
como saben, a Universidade de Santiago convoca un premio internacional de comunicación da ciencia, que é o premio Fonseca. O primeiro gañador é ele, entón cando veo, pois fixo turismo, que quería comer percebes, xa levamos a Fisterra. Entón, este señor, a finais dos anos 60, foi o que resolviu precisamente ese problema do punto. Nun célebre artigo, que foi nos anos 70, que ademais fixo con outro ganador do premio Fonseca, Roger Penrose. Un artigo moi curioso, no cal resolveron e dixeron que era posible perfectamente o tema do punto. É dicir, con estes dous encaixouse isto do Big Bang. Claro, as preguntas, isto é verdad, non é verdad? Pois, evidentemente, o resultado este de Hawking e Penrose di que non é posible escaparse dese sitio. Eso tuvo que ser así, a narices. Non é un erro de cura, nin unha fantasía de cura. Isto é verdade, vale? Bueno, aquí, que Fonseca está o logotipo deste, unha foto de Fonseca que está pois no salón reitoral, cando o reitor preside o Consello de Goberno. As súas costas está pois esta imagen de Fonseca, que nos pareceu unha imagen adecuada pro premio. Este foi unha idea tamén de Senén Barro, que era o reitor daquela, parece moi logrado pois este tema, non? Aquí teño un momento de entrega do premio. Isto é a publicidade corporativa da USC. Unha gran universidade, como saben, está aquí o director. Este o outro que ganou, pois, o de Penrose, que ganou tamén despois, non? Bueno, aquí, este estatua que está aí no salón, e encanta esta foto. De feito, que leva tamén unha reproducción desto en bronce, que pesa 5 kilos. De feito, cando lle damos, non o queren porque, digo, mándame por correo, porque pesa moito, non? Vale, total. Que, seguimos acabando. Gracias a Hawking, esa idea do Big Bang é aceptada. É dicir, esteas onde esteas, verás que todo salónse de ti. E ademais, hai unha maneira moi bonita de ir máis alá no razonamento. É que un vendo, como se vai contraendo esa pelota, obtén cal é o tempo que leva o universo inflando. Porque sabemos que vai inflando, e se para atrás, imos extrapolando, e un pode calcular como é canto o tempo que leva ese globo inflándose, que é 13.700 millóns de anos. Esa é a idade do universo. Non pode calcular a idade do universo dese xeito. E ademais, o seu tamaño, pois como dixen que a luz tarda, o sea, a luz nun ano percorre un ano de luz, pois usa ten, en certo modo, unha idea do tamaño, non? Que serían 13.700 millóns de anos que leva a luz circulando, pois 13.700 millóns de anos de luz. Pero hai un pequeno tema, que é o seguinte: o inflado do globo. A luz sería como unha formiguinha que iría correndo por aquí. Pero claro, a formiga corre a súa velocidade, que sería a velocidade da luz, pero que pasa? A formiga, debaixo de si, ve que tamén o globo lle infla. Entón a luz, mentre foi correndo no universo, tamén o espazo se lle iba aumentando. Co cal, en realidad non son 13.700 millóns de anos de luz, sino que son 46.000 millóns de anos de luz o radio do universo. Son distancias un pouco curiosas, é dicir, isto danos que o diámetro do universo actual sería de 0,9 cuatrillóns de kilómetros. E aquí acabamos a pregunta: a que altura está o firmamento? Se miramos, o máis longe que podemos mirar é o radio, 0,45 cuatrillóns de kilómetros. Iso é o máis longe que podemos ver. Isto, ademais, é imposible de superar. Por qué? Porque non podemos ver máis aló, porque a luz que está máis aló ainda non tivo tempo de chegar hasta o noso ollo. Esta é unha idea tamén un pouco recurrente, porque ten que pasar con calma. Isto para noite, denseñes moitos deberes, vale? Pero o universo ten un horizonte. O sea, o universo que existe é ese. Non hai máis universo para nós que este. Non hai máis universo que este. Agora, isto non é dicir que o universo sexa finito. Non. Que hai máis aló? Pois non o sei. Non o sei. Se queremos ver o que hai un ano de luz máis para aló, tenemos que esperar un ano para ver o que hai un ano de luz máis para aló, a que nos chega a luz. De feito, a luz que vemos no borde, no horizonte, é a luz que se emitiu no momento de nacer o universo. Se unha persoa que está nese borde mira para aquí, para o Ateneo de Santiago, non nos vai a ver a nós. Vai a ver o Ateneo de Santiago, bueno, a zona que estamos ocupando, no momento de nacer o universo. Porque o universo tampouco nació nun sitio concreto, non hai o kilómetro cero que está aí no Obradoiro. Aquí foi o Iván, non hai un punto aí que despois se pode visitar, non. O Iván poniu en todas partes, o espacio naceu en todas partes.
Foi aquí, foi aquí, foi aquí. Entón, pois, resposta final, 0,94 millóns de kilómetros o diámetro do universo. Lógicamente, vamos a ser arrogantes, porque estou sendo un pouco arrogante agora, dicindo que xa se acabou a historia aquí. Claro, a distancia sí, pero hai ainda moitas incógnitas. De feito, a materia que vemos, que son as estrelas, está feita pois de hidróxeno, de helio, pero hai materia que non é a materia que nos conocemos, que é a materia da que nos estamos feitos. Hai unha especie de materia que non se ve, que se chama materia oscura, non emite luz, non reflexa luz, por lo menos non emite cosas que non podemos ver, e que non entendo que se pode ver porque basicamente víase que había estrelas que viraban en torno a algo, pero non se sabía que, porque miras para ali non hai nada. Pero algo haberá, ¿no? Como cando ves corvos ali en un sitio, pues habrá un can morto, ¿no? Pero algo haberá, pero o que pasa é que non ves nada, ¿no? Deus chamou a materia oscura. Pero ainda houve unha sorpresa máis curiosa. Lembrarán que hoxe dicen que Hubble encontrara que o universo se expandía, ¿no? Que se expandía, pues, dunha maneira. Pero no ano 98 a xente pois tiña unha dúbida esencial. Esa expansión, ese universo que rebenta, ¿no? Un gran estalido, boom. Pero claro, cando pensa nun estalido, pensa nunha bomba, nunha granada, que atiras, e pois, bueno, pues, que fai? Volve a caer, sigue extendéndose para sempre. É dicir, claro, nós temos a imagen de que cando algo tira para arriba, se tiras unha pedra, volve a caer pola gravedade, non? Pois esa gravedade afecta a todo o universo. As estrelas atraense unhas ás outras. Entón, un podía pensar que cando se rebenta, esa materia explota pois, co estourido, o que sesa, pero esa materia empeza a sentirse gravitatoriamente, entón empeza a atraer. Entón, un podría pensar que isto, bueno, pues vai frenando, hasta volver a colapsar. Pero claro, no ano 1998, fíxense nas escalas temporales, tres señores encontraron unha cosa moi curiosa. Encontraron que o universo se expandía, eso xa se sabía, pero ollo, expandíase cada vez máis rápido. Isto penso no que é moi curioso. Non é que se expanda e depois volve a frenar, non, expándese agora, dentro de 1000 anos vai se expandir máis rápido ainda, dentro de 5000 moito máis rápido, é dicir, está acelerando. Eu digo, pero isto como pode ser? Como pode ser que eu tiro unha pedra, en vez de pararse a caerse, cada vez vai máis rápido para arriba? Pois isto está ocurrindo. E isto foi no ano 98. Bueno, dentro do premio Nobel, no ano 2011, un premio Nobel que foi un auténtico shock, para mí é un dos feitos máis relevantes do último cuarto do século, porque isto puso en na mesa unha cousa, que é que se está usando cada vez máis rápido, que é o que hai para que isto ferva desa maneira, non? Porque se algo se vai máis rápido, ten que haber algo que empuje, e non sabemos o que pode ser, non? Bueno, isto é, por certo, este señor de aquí, isto é en Cambridge, na Universidade de Cambridge, cando Hawking cumpriu 70 anos, os científicos fan unha gran cea de cumpleaños, algo que se fai todos os científicos, entón, como quedou moi contento da USC, pois invitoume a seu cumpleaños. Solamente houve un español que foi de España, que foi eu, foi un de todo un detalle, e fixo a súa cea no Salón Real do Trinity College de Londres. Entón, hai uns cuadros, eu son dunha disciplina que se chama electromagnetismo. Esta foto de aquí é de Maxwell, non? Entón, a mí soname da Wikipedia e dixe, mira, queres un póster de Maxwell. Entón, empezamos a titular, non é o póster, é o cuadro original. Este é Rutherford. Rutherford é un dos que máis fixo polo tema do átomo. E dixe, mira, hijo do libro, sí, é o original. Entón, este señor de aquí estaba con cara de flipado como a mí, e eu con os cuadros, non? E cando me fijo, digo, ostras, este tío de aquí, non? E tanta volta, e facemos a foto. E, por tanto, estamos en trances de ver se invitamos para unha destes para que venga. Bueno, total, que o descubrimento do ano 98 foi clave, porque o universo non só se expande, senón que cada vez fai máis rápido. Entón, eso, que foi antonte, porque hai rapaces, os rapaces que eu dei clase este ano son do ano 94, cando esos rapaces naceron, non se sabía isto. E isto reformou de unha maneira radical a nosa visión do universo. Por qué? Porque cando un botas contas do impulse que ten que haber, da enerxía que ten que haber para que eso vaya tan rápido para fora, resulta que ten que haber algo, unha enerxía que non sabes o que é, que vai emanando do universo, non sabes como,
é que iso é o 73% do universo. O resto, o 23%, sería materia oscura, e nós somos un puro residuo do 4%. Esta visión, grazas á divulgación científica cada vez se fai mellor, é algo que é moi conocido pola xente, polo gran público. Todo o mundo conoce estes datos, pero estes datos, como todo o mundo conoce, pois mira, bueno, isto sabías que le fai un século. Non, sabes que le fai menos dunha década. Porque foi o resultado de Permute, ano 98. Depois houve a xente tirando os trastos a cabeza. Que se era verdad, que se non era verdad. Eu fui unha charla del, realmente o que fixemos foi basicamente buscar supernovas unha a unha para ver a luz da supernova. Unha cousa super virguera, unha cousa absolutamente extraordinaria. Cando se ven aquí, espero que o conte, e vai ser algo que vai a sorprender moita xente. Pero grazas a ese traballo, temos esta foto do universo, que é a foto real que temos. E con isto, pues remato.